O Consello Galego de Pesca aprobou por unanimidade as propostas de Galicia para paliar o reparto de TAC e cotas para este ano. Sector e administración puxeron o foco en especies tan importantes como a xarda ou o lirio, para que o reparto se axuste á realidade pesqueira. Onte desenvolveuse un novo Consello Galego da Pesca presidido pola conselleira do Mar, Marta Villaverde. Os profesionais aprobaron por unanimidade o ditame coas propostas de Galicia para intentar paliar o resultado do acordo de TAC e cotas para o presente exercicio, reparto que prexudica a frota galega. O Consello afondou nas especies que máis preocupan aos profesionais, emitindo unha proposta ao Ministerio de Pesca na que se afonda en cada unha. O tema da xarda, do abadeixo, do bocarte, da sardiña, bueno, algún máis polo tema de arte menores, polo tema do xeito e racúa pía bardeira, non? Que non víamos elaborar un ditamen para que se nos conceda unha pequena, uns cuantos kilos, unha pequena cuota para a pesca casual ou buscarlle unha solución para cando é unha pesca que é fortuita, non? Como o tema do bocarte, que eles non poden pescar bocarte, e ás veces por casualidade, por circunstancias, pois sí que malla algún bocarte, non? Algo similar ocorre coa xarda. Estábamos esperando a reunión de Agrifish para que, en vez de ser un 70%, fora un 40%, polo menos rebaixar un pouco máis ese porcentaje, é que se fixeran outras fórmulas de reparto, non? Outras fórmulas que fixeran unha cuota fija para todos os anos, como no 2022 ou no 2023, e non que se faga agora que cada ano vamos reducindo e non facemos nada. No referente ao abadeixo, recóllese a petición de contar cunha cota de 1.300 toneladas. Como tiñamos o ano pasado para todos, e cos estudios que non sean feitos canda Francia, non? Que sean por a zona, polo Cantábrico Noroeste, porque nós sabemos que, temos demostrado, que na nosa parte, no Otabacé, daí pola parte de Asturias e a parte de Galicia, e na Novena tamén temos bastante badeixo, non temos o problema que teñen as outras zonas. En cambio, se nos mete un cupo, é como se non houbera nada, non? A sardiña inclúese neste ditame ao ser unha especie clave non só para o cerco, e para que se minimice o seu recorte. Para que xa que non podemos pescar outras especies, que se nos aumentara un pouco de cuota, que se falara con Portugal para que non tuvera o 66% e o noso 33,5% na cuota de sardiña, porque é un convenio bilateral España-Portugal, para que nos ca flota que temos, que se nos dera un pouco máis de sardiña. Medidas recollidas no ditame que a conselleira do Mar presentou ao Ministerio de Pesca, xa que a intención é que o Ministerio aproveite esas propostas de cara ao Consello de Ministros de Agricultura e Pesca da Unión Europea, Agrifish, que se celebra o día 26 en Bruxelas, para poder facer unha mellor defensa dos intereses da frota galega, algo que o sector espera que se acepte. Nos confiamos, sí que confiamos. Nós sabemos que é difícil porque, bueno, no Consejo de Ministros que vai a ter o Ministro de España, pois que dentro de uns días vamos a ter o día 26, se non me equivoco, o día 26, ou con Agrifish, onde van a estar todas as regións, pois se confía que o Parlamento Europeo teñamos a confianza de aplicar esas normativas, non? Sabemos que hai cousas que son de obligado cumplimento, pero hai outras cousas que cada Estado miembro pode flexibilizar un pouco ou podemos levar a facer esas posturas, non? Esas cousas que serían moito máis fáciles para a nosa xente. Se non se fai eso, sabemos que non vamos a sobrevivir. Esas cotas que se nos impoñen agora mismo, é imposible que seamos, non? Estamos falando de que se rebaixan un 44% no tema do lirio, donde somos unhas pesquerías que, bueno, que somos moi dependientes delas, non? Polo que tamén se recolleu a petición de adiantar cota do vindeiro ano para que as embarcacións poidan manter a súa actividade neste 2026. A conselleira do Mar amosou a súa preocupación por este reparto de cotas e transmitiulle onte o ministro de Pesca, Luís Planas, na conferencia sectorial. Para que o ministro poida traballar e poida permitir que a flota poida ter actividade todo o ano sen depender desas baixas en especies tan importantes como é o bocarte, como é a xarda, como é o lirio, como é o abadexo. Con lo cal, esperamos que achegaremos entre hoxe e mañán, esperamos que con esas propostas podan establecer unha liña de traballo que axude a nosa frota a seguir faenando. Para o linguado pídese manter o límite asignado a España no 2025 e para a pescada plantexas evitar o efecto perverso que provoca a situación dos peches na avaliación dos stocks, así como realizar unha avaliación científica máis precisa considerando áreas máis pequenas.